Así que, como estou de moderadora, levantad a man que vos dou a palabra e falamos. Nada, temos que discutir entre nós para... Seguro que nada. Contanos. Bueno, Nora, boa polo traballo, impresionante, fantástico, e moitos datos e moita aprendizaxe da vosa exposición. Eu vou a ir un pouco, vou vos preguntar, a parte, bueno, preguntaríavos moitas cousas máis en relación a outros contidos de carácter arqueolóxico, pero creo que iso vou non deixar para máis adiante. Agora mesmo sí que vos preguntaría así a nivel xeral, pola afluencia, vou ir un pouquiño máis ao meu terreo, non? Precisamente porque dentro do propio proxecto xa existe unha condición que a propia Dirección Xeral solicita, bueno, exixe, que se faga unha tarefas de divulgación e de comunicación. Eu o que quería saber desde a vosa experiencia no Areoso é un pouco que porcentaxe de traballo, digamos, se o podedes calcular ou credes que se pode calcular de algún xeito, é necesario cando se está levando a cabo esa intervención antes e despois tamén. Vale? Non sei se así unha pregunta xeral, pero porcentaxe de traballo invertido na divulgación, vale? Na divulgación e comunicación, na atención a visitantes, etcétera, etcétera. Porque parecía que era unha constante, non? Sí, bueno, vou contestar eu, en todo caso, por suposto, tamén está Patricia, bueno, e Marejo que ven agora, non? A resposta é moito. É dicir, eu agora falo personalmente, supoño que tanto a Marejo como a Patricia, pois, lles ocurre o mesmo. Eu quedei incluso sorprendido, porque, como ben decía antes, a idea era, bueno, pois estamos ali, cando veñan alguén por ali, pois lle explicaremos, pois, bueno, o que estamos facendo, porque preguntarán, e ademais me parece moi ben. Pero claro, hubo un momento en que ou estaba unha persona solo para recibir a xente e explicar a xente, ou tiñamos que tomar algún tipo de estrategia, medida, ou como lle queramos denominar, e que foi cando se decidiu efectivamente facer, bueno, pois unha exposición pola mañán, en torno ás 12 da mañán, e ademais eso das 12 non era tampouco vamos a poñer as 12, porque realmente a primeira hora hai moi pouca xente e a partir das 11, 11:30 empezaba a chegar moita xente, non? E o mesmo pola tarde, que foi coller as 4. A parte, nós marchábamos, bueno, eso sería para outra conferencia, como é a organización dunha intervención deste tipo en un illote, con todo, é dicir, se te olvidabas de algo, pois lóxicamente se acabou, hasta o día seguinte non ibas a poder, bueno, incluso hasta podería facer eu personalmente un libro de todos os kilómetros que tivo que facer fora do que era eso, pero bueno, insisto que é outro tema. E por eso digo que hubo momentos en que, bueno, pues durante 35 ou 40 minutos pola mañá, 35 ou 40 minutos pola tarde, pois un de nós, sobre todo Patricia ou Mariajo cando isto tocou, pero eu tamén, e incluso, bueno, e aquí Alejandro Guimil, pois tamén lle tocou algunha vez, pois, eso, e aparte a xente está de vacacións, está relaxada, te fai moitas preguntas, entonces eso se alarga, digamos. E despois está non só que é o traballo de divulgación in situ, sino o que antes comentaba das redes. De acordo ca Dirección Xeral se chegou ao acordo, non se trata de acordo ni non acordo, que se iban a poñer alo menos dous post semanales, que antes de empezar a intervención, pois dices, bueno, eso se fai ben, pero despois, claro, chegas cansado, non é fácil. Por eso, antes agradecía aos colaboradores, porque non hubo ningún que dixera, es que non puedo, tal, absolutamente, para nada. Todo o mundo colaborou. Patri se chupou moitísimo dese traballo, en realidade casi
combinadas para poder... Entonces, bueno, porque- pues estas cosas se facían, pues imaginadevos, ás 12 da noite, intercambiándonos correos, Tanto xoito había que estar aquí outra vez. ese tipo de cousas, pero bueno, tampouco É así, nada. é así. E despois é verdad que tamén contamos, neste caso con Alejandro Ramil, para todos, digamos, o apoio, soporte técnico de abrir os diferentes vías das redes sociales, etcétera, que tamén el non está aquí ahora. Sí, pero ele organizou a información, non se espoleou para cumplir, e fixo unha labor exactamente. que senón é moi difícil de cumplir. El estaba moi encima de nós, incluso casi máis, ou sin casi, que a propia dirección xeral, porque, bueno, el era parte, ademais do seu traballo, tomou moi en serio, e bueno, nos apretaba e nos sigue apretando, porque el tamén é un pouco non, é un cargado de facer ese audiovisual que vos decía antes, e tamén, bueno, pues nos presiona moito e con toda a razón por outro lado. Entonces, a mellor me estendín demasiado, pero é verdad que foi un labor grande, de moito esforzo, por así decirlo, pero os resultados con eses datos son evidentes e son bastante claros, ¿no? Nos, además, fomos vendo que a medida que a información online cada vez era, pois eso, tiñamos a constancia de ir publicando. En agosto coincide tamén con un momento álxido no turismo nas Rías Baixas, que tamén é así, pero tamén viña xente que nos seguía polas redes digitais de calqueira maneira, pois o blog ou o Facebook, o que sea, e viña para preguntar ou porque viña precisamente porque viña enganchado por eso. Unha alta porcentaxe tamén se encontraba sorprendido con que facemos nos ali vestidos na area, non? Pois tamén pois as dúas cousas sabíamos que iba a chegar, pero creo que quedamos máis sorprendidos da cantidade de xente que acabou chegando ao illote, que non é nada fácil, que tes que pagar unha viaxe, hai que supón un esforzo importante chegar hasta ali, e que viña gracias a que, bueno, que nos coñecían polas redes sociais, o cal a nos que, bueno, quedamos gratamente impactados. Bueno, un show nadando, literal, Sí, sí. E un francés nun barco, que non quero decir nada máis. Moi bonito. Esos embarcos das piraguas que estaban facendo o camiño de Santiago. Sí, había tuvimos moitos visitantes dunha empresa de turismo da Illa da Arousa, que Piragüilla creo que se chama, se non lembro mal, e que facía xa rutas, aproveitando que nos estábamos ali, organizaba paradas no dorming, sin avisarnos, pero bueno, todo foi fluido. Sí, chegaban sempre unha ruta que era o camiño de Santiago en piragua. Tiñamos unha vez a semana, a chegada eran, ás veces, hasta 40 persoas. É moi difícil de... E por outro lado, e é importante tamén, e se remato tamén con esta parte, se van a facer dous encontros cos habitantes da illa. Para nós iso é moi importante. O primeiro encontro será o próximo 8 de maio. É unha primicia para a Dirección Xeral, despois terei que comunicarlo de forma oficial. Sí, porque estaba dentro do programa inicial. Entonces, será 8 de maio para escolares. Van a ser dous encontros, un con uns moi pequeniños, de 6, 7, 8 anos, e outros un pouco máis maiores, de 12, 14 anos. E despois, o día 25, tamén na illa, xa para, digamos, o público en xeral, adulto, e, por suposto, estades invitados, porque para nós, si tamén era moi importante implicar a xente da illa. Eso creo que é esencial. Ahora mesmo non está Pablo aquí, acaba de sair, non sei se marchou ou non, é moi importante por todo, porque son os que viven ali e son os primeiros que poden empezar a protexer o entorno. E gracias a súa, o sea, ao seu control, ao seu interés tamén, pois tuvemos moita máis repercusión, o sea, son unha pata fundamental neste proxecto. En todas as intervencións que estamos facendo no Areoso. Hola. Hola. Que tal? Bueno, eu quería, non sei canto tempo hai. Sí, que tal? Nada, quería abrir, claro, un novo tema que estades vos mesmos alimentando, ¿no? Que é o tema da conservación do sitio.
Bueno, claro, unha restauración, bueno, restitución, ou como lle chamemos, non? O que se fixo ali, bueno, antes de nada, por suposto, a mí Noraboa me parece un proxecto modélico por moitas cousas, non? E creo que a Dirección Xeral, a Xunta, fixo un esforzo moi grande e os arqueólogos, bueno, a sociedade tamén, non? Entón, é algo que ten un potencial social, patrimonial e turístico moi grande. E necesitamos, obviamente, unha restauración ou unha restitución que se fai como eso. Se non hai un plan de mantemento, un plan de conservación preventiva, eso queda en nada, non? Eso é algo que normalmente sempre vai en detrimento dos conservadores restauradores na medida en que os plans sempre se fan pois, como traballastes vos, non? Para un ano, unha intervención, pum, nada máis. Non se fai a medio nin a longo prazo, non? Pero este proxecto, obviamente, e o problema que hai aí, non? Pois é necesario facer algo e ter en conta que eso vai a ter un impacto, probablemente o risco maior que ten o sitio agora é o risco, digamos, bueno, non o sei, quizás habría que debatilo cos xeógrafos, non? Se o risco maior é natural ou antrópico. Eu creo que agora mesmo, co impacto, toda a xente vai a querer velo. Entonces, se xa había un incremento das visitas exponencial nos últimos anos, agora vai a ser isto. Entón, claro, se hai un descontrol, eso pode acabar perxudicando, non? Entón, bueno, un pouco a miña intervención, non sei, é por saber a vosa opinión, que podo imaginar, e tamén por chamar a atención do Consello de Cultura Galega, da Dirección Xeral de Patrimonio, por este tema a medio e a prazo inmediato, porque a temporada turística empeza agora, non? Empeza. Todos temos opinión. Sí. Eu creo que, por exemplo, coa investigación que fan desde Mochi, co seu grupo de investigación en xeografía, está claro que estamos ante un sitio que está a punto de desaparecer. E como non tomemos medidas, aínda queda, o sea, outra cousa que non nos queda claro, é que aí sigue habendo moita información debaixo destas dunas que se están desmontando e coa progresión que está estimando coas investigacións tan fundamentadas que temos pola parte de Ramón Blanco Chao, está moi claro que isto vai a ir a peor. Eu creo que fai falta medidas para tratar de minimizar o risco de erosión, que, por exemplo, eu creo que Mochi ten aí algunha que é interesante que plantear e polo menos pensala, e tamén hai medidas de rescate que ten que ter un plan de que a medida que se está desmontando todo isto, pois ter un plan para ir a rescatar información, rescatar no sentido de, pois se se pode ir unha vez ao mes, pois se vai, se se pode ir 5 veces ao mes sería mellor, pero polo menos ter un plan con esta previsión de destrucción para ir actuando si queremos registrar e recabar toda esta información que confirmamos con esta intervención que é moi rica e incluso pues, nos dá estas sorpresas en función a todos os restos de Idade do Bronce e que sigue aí, o sea, nos estamos rascando, perdeuse moito, pero sigue habendo. Entonces aí, Mochi, si queres... Sí. A ver, por exemplo, eu creo que hai un problema inmediato, é dicir, acabas de falar de que ese efecto chamada, ¿no? Pode incrementar unha presión que xa de por sí é moi grande, ¿no? E que foi incrementándose, ten que decir, a accesibilidade da illa disparouse precisamente en ese período, prácticamente no século XX, desde finais do XX ata agora, e parece que se incrementa máis todavía. Posiblemente, claro, esta divulgación poda forzar e incrementar un poquinho máis esa presión. E iso, digo, pode ocurrir en moitos outros tipos de espacios naturais ou espacios culturais ou xacementos. Pero aquí o problema é que, aparte, estamos en un sistema, en un illote, que as trazas que leva é desaparecer por completo. É dicir, xa é frágil e ahora mesmo está ultra frágil. Así que, eu diría que, evidentemente, fai falla meditar que se vai a facer. É dicir, podería haber unha opción que sería o rescate arqueolóxico e nos olvidamos do illote. Que se vaya. Ou manter o illote. E o manter o illote, entonces, precisa dunha intervención encaminada a deter esa erosión. Porque, aparte, un pouco o resultado, é dicir, non é un solo factor, é dicir, non é unha cosa que digamos, é a subida do nivel do mar,
e me está ocurrindo en moitos outros sitios. Hai procesos erosivos, pero non estas tasas. Hai ese mecanismo, ese desequilibrio que ocurriu. Xa averiguaremos por qué e hasta onde se potenció por unha intervención antrópica de outro tipo. Pero ocurriu. Pero aparente eso non vai a volver a ocurrir. Pero eso disparou un mecanismo que é o que está facendo que se erosione. E entonces, bueno, ou se fai unha intervención e a principal, dado que o problema é o déficit sedimentario e que non hai, pasa por un aporte de áridos, evidentemente. Ben feito. Supoño que moitos tedes noticias ou coñecedes aportes de áridos que se fan en moitas playas e demais. Normalmente o positivo pois pode incrementar a superficie para poñer máis toallas ou un pouco máis. Sí, porque non teñe moito sentido. Normalmente non é de protección. En este caso se trata de reequilibrar, digamos, alimentar un sistema que ten un déficit e non ten de onde sacar. Entonces, bueno, hai varias posibilidades. Alguna podía ser máis peliaguda que outra. Non sería, penso, especialmente caro, porque non son volumen de aporte de áridos que se comparado co que se fai a veces simplemente en outro tipo de playas, é bastante pequeno. Entonces, eu creo que esa primeira decisión, e aí, claro, compiten distintas partes da administración, porque está patrimonio, pero está medio ambiente, está a Dirección Xeral de Costas, é dicir, hai varios organismos que son os que teñen que intervirei e autorizar e tomar esa decisión. Esa creo que sería a primeira. O estabilizamos ou van os arqueólogos correndo detrás. Quizá non é só eso que se perda o que acaba de decir Patricia. Sabedes que aquí, tanto a nivel paleoambiental como a nivel arqueolóxico, canto máis te metes, máis sorpresas te va dando o illote. E hai registros, hai posibilidades de extraer moitísima información todavía, pero que tamén se vai perdendo. Ese paleochan vamos a seguir, así que así nos entendemos todos. Bueno, se ha perdido esa moitísima información e sigue perdendo. E é un registro realmente moi bo por o contexto arqueolóxico que ten a posición. É uno para traballar precisamente esta gran duda de bueno, como evolucionou a liña de costa en estos momentos de ocupación, que tenemos datos moi dispersos, pois este illote tan pequeniño ten moitísima información, que tamén se vai a perder. É que unha cousa rápida, é que para min unha das claves é unha cousa que acaba de apuntar Ramón e que estaba ademais pensando nelo antes de que lo dixera. É que parece que o peso ten que recaer solo nunha das partes. En este caso estou falando da Dirección Xeral de Patrimonio. Non pertenezco á Dirección Xeral de Patrimonio. E son moi crítico con algunhas cousas, pero tamén hai que recoñecer que non pode caer o peso solo sobre a Dirección Xeral de Patrimonio, desde o meu punto de vista. É o que decía Ramón, non? Aquí está medio ambiente, está costas, etcétera, etcétera, porque de feito é unha cosa, insisto, isto daría para 5 conferencias esta intervención. Nos tuvemos que actuar con unha serie de condicionantes relacionados e que viñan desde o medio ambiente, por suposto, ¿no? Desde os lugares concretos para desembarcar hasta etcétera. Por non contar cousas tan básicas como evacuar. Lo siento, pero es así. É dicir, estamos efectivamente en un espacio moi con as características moi específicas, moi especial, moi frágil, e efectivamente cada vez máis frágil, e parece que o único, a única parte que ten que soportar toda esa fragilidade é a parte patrimonial, do patrimonio cultural, non? Senón que hai máis partes, digamos que aquí terán que participar máis elementos. Bueno, é o meu punto de vista, por suposto. Hola, mira, o primeiro que quería facer era felicitaros pola vosa magnífica exposición e quería puntualizar unha cousa. En relación co que se falaba que era unha actuación de restitución, máis que unha actuación de restitución, é unha actuación de documentación en base ao risco que ten de desaparición do dolmen, en este caso. Tamén, en relación co que decía o compañeiro que está aquí, o dolmen non vai quedar visto
porque patrimonio cultural é unha parte pequena dentro do illote. O illote é un paraxe natural, entón quen manda aí é medio ambiente, e medio ambiente nos obriga a tapar, a recuperar a duna outra vez. Primicia. Con todo o que nos costou. Claro, aí evidentemente hai un conflito de criterios, polo menos, por exemplo, no momento que estábamos aí traballando, houve algunha crítica, sobre todo de xente máis cercana ao xacemento e xente que nos veu ali, de paso que nos falamos, tamén recibimos información, evidentemente. E había xente que lle parecía mal que estuéramos aí destapando este dolmen a cambio de destruir un fragmento de duna, evidentemente. O sea, nos para chegar hasta esa cota tuvemos que desmontar unha parte que en proporción a todo o que hai, pois é un porcentaxe pequeno, pero é unha actuación que altera o equilibrio natural. O que pasa tamén é que este equilibrio natural xa foi roto pola colocación no 2011 do murete que está orientado cara á playa e que protexe dos embates máis fortes a todo o monumento. Porque a liña de erosión natural que sigue coas consecuencias que está tendo, pois vedes aquí, que eu explicaba moito no sitio, está bastante adiantada e o dolmen era como un pequeno península que aínda conservaba esta vegetación e que o frente de erosión pois non estaba tan avanzado. O sea, gracias ao murete estaba conservado ese tramo de duna que se non estaría perdido igual que todo o que estaba nesta playa, estaría á mesma altura. Nos, con nosa actuación arqueolóxica, evidentemente, desmontamos unha parte dun elemento natural, pero o deixamos a altura da liña de costa que estaría se non houbera nin monumento, porque a Mamo ten unha estrutura que, se todo, pois tamén axuda a que o mar frene un poquinho e non erosione tanto, pero bueno, aí eu creo que hai que pelear directamente, hai que o sea, que non entendo os criterios ambiental, isto é un sitio de especial interés, pero tamén teñen que empezar por outro tipo de medidas, pois, por exemplo, se non pode entrar xente para que aniden as aves que son pois de especial protección, como a gavita que nos pasou a nosotros, que tuvemos que esperar para actuar, porque estaban esperar a que criara e despois fomos nós, porque se íbamos a romper esa anidación. Nos esperamos a que a gavita criara. Evidentemente temos que respetar esos elementos, pero que empecen tamén teñen que aplicar outras medidas. Unha das que é moi popular e que, por exemplo, os pandulleiros levan moito tempo propoñendo é a limitación do acceso ao illote. Nos últimos anos limitouse as zonas de embarque ou atraque, non sei como se di. Os puntos onde a xente pode deixar os barcos, porque, por exemplo, agora que coas mareas altas pódese cruzar cunha lancha, pois está unha lancha motora pasando polo medio do illote, acelera aínda máis esta situación extremamente frágil que ten o illote. E como decía Ramón, cando rompa este lóbulo entre agua por aquí, isto vai a facer como unha lavadora, porque toda esta zona está pedindo material, está arrastrando e está destruíndose. O sea, que ten unha previsión moi mala. Ese tipo de actuacións pois en coordinación cos medioambientalistas, os xeomorfólogos ou varios especialistas, pois hai que chegar a un acordo para tratar de minimizar este efecto. Pero claro, nos evidentemente estamos falando desde unha perspectiva arqueolóxica e evidente, pero nos sentimos nese sentido un poquinho pois extra forzados, porque, bueno, decimos, pero non é tanto cacho de duna, o sea... E, bueno, pois, o interés de registrar o de abaixo compensa a destrucción da duna? Algúnha xente pensa que non. Incluso, se me deses un segundillo, o que perciben a veces tamén como que o que está amenazado, bueno, pois o mellor non é tanto. Quero decir, aí evidentemente a protección, e iso é algo que ocurre sempre neste país, normalmente, a protección é a vertebrados por categoría, despois invertebrados, despois plantas, punto. Ese é o medio natural que se protexe. Pero o ecosistema e o ambiente, o sistema no que existen, pois non. A duna, en moitos casos, cando se fala de protección, é a vexetación. En ese sentido, quero decir que, por exemplo, antes non o comentei, pero se verades cando se producía toda esa rotación, lembrades esas imágenes, a duna sempre estaba cuberta de vegetación.
A duna ten unha capacidade, neste caso no noroeste, de regeneración vegetal moi elevada. E, de feito, hai unha boa proba que temos, e de cando empezou esa presión, porque lles pedín, mentras facían as excavaciones, desmontaban todas as cavas dunares, que me recolleran a basura. E, sobre todo, a basura etiquetada que se podía datar, porque tiña data de envasado ou de caducidade. E o temos perfectamente acotado entre 2004 e 2005, onde temos unha acumulación brutal. E son de restos, inicialmente, de basura tirada pola xente. Quero dicir, son panchitos, pipas, patatas, cosas desas, non é restos aportados nun transporte eólico. E iso non estaba todo en superficie, sino que tivo despois unha dinámica eólica encima. Decir, a capacidade de regeneración inicial que ten, en este sentido, é dicir, sacrificar o mellor esa duna, e o que se chama despois a restaurar a duna que vai hasta encima, bueno, eu de eso non me preocuparía. Do que me preocupo é que non vai haber duna que restaurar porque desaparece e non vai haber vegetación, nin gavita, nin todo o demais. Un pouco por aí, que a veces esa percepción que se ten de, bueno, o paisaxe natural que temos. Bueno, si é natural, é a natureza que intervén aí, pero temos unos ritmos e non nos... moitas veces é bastante máis activo do que nos parece. Eu nesa liña quería recordar o que pasou coa Mamua 5. A Mamua 5, nesa zona non se intervino arqueolóxicamente, ese túmulo xa estaba arrasado pola subida das mareas, desaparece completamente a estructura, que era un dolmen en un estado de conservación bastante precario, pero un dolmen claramente, con un anel lítico moi visible, desaparece porque o nivel do mar en esa zona sigue afectase, o sea, as mareas siguen afectando sobre esa zona hasta que a erosionan por completo, a desfán, e en esa zona onde antes había area, actualmente xa non hai area, non hai nin area, nin Mamua 5. Entón, realmente, de que sirve protexer as cousas se non existe un plan detrás que realmente conserve o que é o ecosistema? Está aí. Esa é a Mamua 5, onde vemos que é un dolmen. Actualmente esa zona é rocha. Non hai nin area, nin túmulo, ni, por suposto, dolmen. Entón, todo isto igual hai que especificarlo claramente, que eles comprendan o que significa a protección, porque non é que os arqueólogos vayamos e desmontemos a duna, é que o mar vai desmontar a duna, como acaban de decir toda a xente desta mesa. Se nós non actuamos, non só se desmonta a duna, sino que vai a desaparecer tamén todos os restos arqueolóxicos que existen baixo ela. Sí que se resisten. Perdón, non vos quero aquí desmontar con este. O sea, o tes un arqueólogo de guardia todos os días ali, pois unha garita, ou intentamos que aguante o illote. Son as opcións. Eso es que sería excavación de ursión. Hai outra palabra por aquí. Sí, eu quería preguntar si a aportación de árido sería unha solución a corto, medio, longo prazo e se sería incompatible coa explotación dos bancos marisqueiros. Se sería unha solución factible. O problema, se cadra acabas de dar no clavo, sería os posibles conflitos coa explotación e o uso marisqueiro que hai. Por unha parte, hasta ahora todos os datos que temos, precisamente, decir, bueno, aquí o problema hai que estamos no alto dun monte submarino, non recibe aportes, ninguno, ten un stock de arena limitado. Como lle sacamos, todo eso, nese momento quedou secuestrado, formando ese prisma, temos un déficit, non hai. Así que a única forma de recuperar ese equilibrio dinámico que tiña posiblemente o que acadou no momento que se estabilizou o nivel do mar é volver a aportar ese volumen de sedimento. Aí, por unha parte, habería unha parte técnica, sin mencionar a quen soe facelas, hai certos organismos que a soen facer, sí, agarran o primeiro dragado un porto que teñen por aí e o botan, non? Que había que facer unha selección moi aceitada de que tipo de sedimento se habería que botar. E é posible que, efectivamente, non tivera que ser recurrente. Así como noutros sistemas onde se intenta ampliar a anchura de playa de unha forma artificial, e iso normalmente implica
o que sei, o caso na Coruña, de Riazor. É recurrente, ti tens que votar e votar e votar, porque o sistema non está equilibrado con eso. Aquí sería revertirlo, digamos, a un momento no que teríamos pues, un maior stock de sedimento. Pensade que eso non só vimos moito no de ese sector do Palochán, porque o que falta é o prisma da arena que había encima, era moito máis extensa. É o retroceso que vemos na fotografía, pero logo nos falta todo o prisma da arena que se sacou e que xa existía aí. E inicialmente non tería que afectar as zonas de explotación. Por lo menos non as que se fan, desde logo, aí a maior parte a explotación é en embarcación, si hai algúnos que, bueno, si iban a illote, pero creo que non son moitos realmente os que fan marisqueo a pé. Mira, esta foto que está aquí é precisamente o marisqueo, pois perdade que non teño, son de leira, non son de mar, non sei, que teñen que van coas varas e extraen corrallo, pois é parecido corrallo. Pois estas lanchas son de dúas persoas, unha persoa que van extraendo do fondo do mar que hai están neste lado e tamén neste outro, na outra marxen entre a Ría da Arousa e preto do illote. E aí extraen marisco, pero bueno, ameixa en concreto. E na zona de aquí, por exemplo, nesta zona de por aquí, tamén hai xente que vai a pé e con un rastrillo extrae, eu creo que navalla. Porque, polo que me parecía, pero bueno. Sí, eso que iba a comentar eu tamén, que non solamente, ora estades vendo, bueno, antes lle comentaba a Patricia, porque había, cando chegábamos pola mañá, realmente era espectacular, porque estaba cheo de barcas e, o que iba a comentar tamén, incluso xente a pé por estas zonas de aquí, non? De feito, facíamos, ia decir bromas, non sei se broma ou non, pero da cantidad de material arqueolóxico que realmente seguro que se apañou no seu momento, apañaron, algúns o levarían, outros o deixarían, outros non sei. Pero digamos que efectivamente o impacto... Por eso decía ao principio, contestando a primeira pregunta sobre este tema, que realmente non é só unha cuestión de patrimonio cultural ou arqueolóxico en concreto, sino que hai tantos ángulos, tantos matices, tantos tonos que, pois bueno, non é fácil, non é doado. E eu entendo todas as posturas, entendo, e ademais, o que falaba antes Patricia dese botarnos en cara a destrucción, pois era precisamente xente da illa, en concreto, quen abriu ese debate, non? Entonces, é complicado. A verdade é que é complicado. Pasa que iso leva ao, bueno, que xa comentaste, o de implicar a xente, decir, creo que sempre calquera medida, calquera intervención, bueno, pois hai que contar cos actores que participan aí. Sesa de protección, e a protección normalmente implica, sí o sí, unha restricción en algo, que ya vas a facer. Todos son usos compatibles para a maior parte, é dicir, o marisqueo pode ser un uso compatible, inda que se lle dera unha figura de protección legal maior. Pero hai que contar con eles. E cando hai algún tipo de intervención, digamos, non dura, pero un pouco máis importante, como pode ser ese aporte de áridos, hai que explícalo moi ben, evidentemente. E hai que falar con eles. Es que habería unha solución, ese lóbulo, por exemplo, de aí temos mostras e sabemos que a area é perfecta, porque é a mesma, exactamente igual que a playa. Temos, por exemplo, mostras submarinas de outros puntos e xa non é exactamente igual. Ese sí, pero ahora mesmo é unha zona de marisqueo. Hai algunhas fotos que vos podía enseñar, das fotos aéreas, onde se ven todos os rastros dos raños que actúan aí. Alguna, creo que alguna arte prohibida ahora. Onde está ese lóbulo, onde se depositado a area que saiu das praias, hai moita profundidade, non? Aí non traballan xa... Sí, non, te podía enseñar. O que non traballan é no escarpe que hai diante, pero non que na superficie que forma o lóbulo. Aí sí. E para eles é na superficie. E leva aí, claro. A mí me parece, non, leva moi poquiño. Pero para calquera que este traballando ahora, e de feito, bueno, lembro falando con alguna xente da illa, eso estuvo toda a vida aí, o sea,
Non hai unha cuestión, ninguén se puso a mirar as fotos, saben que se move moito, evidentemente, pero non teñen, digamos, a dimensión exacta. Entonces, a decir, mira, vamos a dragar isto, te vamos a sacar esa superficie que tes de explotación e botamos para aquí. Eso sí que é bastante máis difícil de tragar, decir, mellor hai que buscar outras opcións, simplemente hai posibilidades dentro do entorno da illa de facer algún tipo de dragado en zonas que non afecten tanto a unha explotación, e insisto que é un volumen pequeno, realmente. E, bueno, lo vai revertir, intentar explicar, decir, bueno, é que o mellor se non facemos nada, eu insisto, se o lóbulo desaparece, ahora mismo non sei como vai a responder eso, non como todo o sistema que vai a pasar con todo ese fondo arenoso no que están traballando, que ahora mesmo ten ese límite que é o illote, pero o illote, parte rocosa, é a sur, esencialmente. Se quitamos o norte, pois o mellor desaparece todos os fondos e se acaba todo o marisqueo. Entonces, bueno, claro que hai que contar con todo o mundo e explicarlle moi ben cales son os problemas e cales as posibilidades. Hai, de feito, quen pensa que vai regenerarse só. Ainda que se lles explica que non pode regenerarse porque se anulou, como claramente nos contou Mochi, esa posibilidade de dar a volta. De feito, contase co regreso desa area, falando con algunha xente da illa, eles consideran que esa area vai volver a entrar no ciclo, porque hai ciclos que eles saben que a illa ten máis area. O que pasa que en estos momentos esa area non vai volver. Igual ten que pasar un pouco de tempo para que se cercioren de que non vai volver o ciclo. O problema é que igual, con ese tempo, xa é irreparable. Iso é moi curioso. A percepción que ten incluso xente local, a percepción que normalmente ten dos ritmos, saben como funciona. Claro que che din, claro, calquera que viva de cerca da costa, sabedes, claro que hai cambios de perfil nas playas, que se generan, ten cambio de perfil disipativo, reflectivo. Outra cousa é cando detecto claramente aquí unha tendencia regresiva. E aparte, o sea, é moi específica, porque vos fixatedes no flanco occidental, onde se está producindo todo o retroceso, que é onde teño disponible o sedimento. No outro lado non teño que xa teño o paso do Vao. Pero, efectivamente, a veces a percepción que ten a xente, eso, bueno, sí, xa volverá. Volve no seu ritmo, e es que ahora ves, inda que sigue retrocedendo, que decíades, claro que sí, a playa ese flanco, inda que vai indo para atrás, sigue cambiando o seu perfil, ten a súa resposta, o seu balance inverno-verano. A medio plazo, todo ese balance se va movendo para aí. As cistas están aí, incluso deixamos as estacas para marcar as zonas e dun ano para outro, incluso varios anos siguen estando. O que pasa é que cando salimos de aí, o noso que facemos é, como no caso da MAM, estaban ben estructuradas, encaixadas entre sí, coa marea acaban desaparecendo, o sea, cos embates do mar. E ese embate cada vez é máis interior e... Sí, foi María. Non, o tema, bueno, eso tamén serviunos para saber como desaparece un que se xera hasta que as pedras acaban por romperse, crea, primeiro rachan levemente e acaban por desmoronarse, porque eso pasounos no proceso. Unha vez que se desmoronan, caen por completo, normalmente queda unha única pedra conservada, in situ, que aguantando os envites hasta que tamén cae e desaparece. Arrastran e acaban levadas completamente polo mar. Que fixemos coas que quedaban? Quedaban un chanto de unha completa, solamente o que é a cista, o sea, neste caso eran cistas cadradas, as cistas clásicas da Idade do Bronce, sabendo que unha vez que a intervimos
cedeu, xa Patrimonio, incluso antes de que cedera, xa nos pediu que, aínda que non estaba dentro do contrato que sacaran, que a sacáramos dali, porque sabían que se iba a acabar levando porque estábamos vendo ese proceso de deterioro. Durante a excavación, unha vez que a limpamos por completo e deixamos a cista a vista, venceu, como te explico, es decir, racha, cae cara arriba, cara cara abaixo un dos laterais e todo o resto da cista repliégase, quedando un único dos laterales, o que está mellor cimentado, mantido in situ. Entonces, que fixemos? Levamos a pedra que se conservaba da cista, para min é a cista 2, que era a que conservaba esa única pedra, a cista 1, que se estivechedes por ali, cando estaba a vista, era unha que se veía moi ben aínda na playa, esa retirámola por completo. Esas dúas están en estos momentos conservadas nun almacén que ten a Xunta. Para min o ideal sería que quedaran na Illa de Arousa, pero dende Patrimonio non se fían, porque din que deixar as cousas nos concellos, logo hai cambios e nunca se sabe que pasa con eso. A verdade que xa tiveron alguna experiencia desagradable, entón entendo que se poñan tan repugnantes. En definitiva, tivemos que trasladarlas a Campo Lameiro, onde están numeradas, e á espera de que se volvan a remontar. O ideal sería leválas de volta á illa e remontalas nun lugar onde o mar non afecte. A cista 3, a que estaba no perfil, que aínda é visible cando se vai por ali, esa cista quedou in situ, escavouse o interior, pero non se escavou a cimentación, únicamente unha zona para ver como era, se eran como as outras, tamén para intentar comprender ese sistema de cimentación que usan. Esa cista quedanlle como moito 4 anos ali, antes de que corra a sorte da cista 2, é dicir, antes de que o mar entre, acabe replegándose sobre sí mesma e desapareza por máis pedras de recheo que lle metéramos, por máis que intentamos crear unha especie de contraforte contra a marea, non creo que lle quede moito tempo. Entón, o ideal tamén sería acabar a excavación por completo, elevalas todas e deixalas musealizadas, pero a vista do público en un entorno, xa sea en un centro ou realmente directamente en un sitio onde calquera persona se poda chegar a velas. As de Areoso, de feito, varias desapareceron. Hai fotografías de cistas, dunha cista cuadrangular, da que nunca máis se supo. Bueno, se supo que estaban no chan, estaban as pezas no chan, e na intervención que fixo Tomos no 2015, parte do proxecto era recoller esas pedras que estaban xa no chan, ou xa non estaban ni sequera algunha de pé, e leválas para a zona do istmo, nunha zona onde o mar non chegara para depositalas ali, e logo por petición coas palabras, do Centro de Interpretación de Campo Lameiro, recolleron estas pedras da cista que estaban ali recolocadas ou colocadas nunha esquina para facer para colocalas ali e mostrar unha cista da época do Centro de Interpretación, pois mostrando como sería unha cista desa época. O sea, usaron estas pedras, pero como pasa en arqueoloxía, eu sempre cando explico o que é arqueoloxía, o que facemos é como o típico que se explica, é que os arqueólogos o que facemos é coller un libro, leelo ao que di, ou documentalo o mellor posible, pero cada vez que movemos unha folla, esta desfaise entre as mans. A arqueoloxía ten unha parte destructiva porque non removemos pedras, terra, que nunca van a estar no mesmo sitio. Por iso temos que ser tan cuidadosos no rexistro. E no caso destas cistas, o que fixemos é documentar un momento antes de que se desmoronaran de todo, como que quería mostrar aquí nesta que está, pois eso, unha cista que estaba documentada desde o 2008, pode ser, que era unha moi ben colocada e cando chegamos no 2015 estaba absolutamente no chan. Que é o que pasa cando esperas. Neste sitio, non hai unha máis que desaparecera? Sí, hai máis. É que recordo que unha... vimos as fotos e cando se fixo, cando fun por primeira vez á illa, xa non estaba, e eu vira fotos dela e xa non estaba ali, xa a levar ao mar. Decir que as que están en Campo Lameiro, esta que os vai enseñar ela, que se remontou en Campo Lameiro, esa desalouse, aínda que, polo que comentaban, aínda así non se completou completamente o ciclo porque estaba moi... levaba moito tempo en un ambiente mariño
As que levamos nós van coa advertencia a Xunta de que non lles queda nada de vida. Non se desalaron, non se fixo ningún proceso de restauración con esas pedras, únicamente se levaron con sumo cuidado para que non se fracturaran no camiño, baixáronse tamén con gran cuidado, axudados polos mesmos canteiros que fixeron o traballo na illa de en Guidoiro, quedaron ali con toda a súa sal, con todas as súas concrecións, con todas as súas algas ben pegañentas. Non creo que lle quede moito tempo, sabendo como é o clima de Campo Lameiro, que non ten demasiado que ver co da illa. Supoño que en un prazo de como moito 2 anos estarán completamente desfeitas. Aquí hai varias personas que saben máis que a min de restauración que posiblemente podan decir que sorte supoñen que podan levar, pero na zona onde están, que é un almacén, hai menos cero algunha vez, o sea, menos máis de menos cero, de menos 1 grado de xeito habitual, porque estamos no interior de Galicia. Non sei que pode facer eso coas sales. De todos os xeitos, por ser positivo, tamén aparecen novas cistas. Sí. Quero decir que, non, é verdad, non é ironía, quero decir que nas últimas visitas que, polo menos nos nosos proxectos de tomos con Patricia, tanto en 2015, 2016 e 2017, nas 3 intervencións apareceron cistas novas. Entonces, bueno, é verdad que algunhas desas que se localizaron, por suposto, despois volvías efectivamente ao ano seguinte xa non se veían. Sí, esta é unha das que non está, xa o explicamos. Esta foi registrada no 2013 cun proxecto precisamente para avaliar o grado de alteración e como afectaba os xacementos arqueolóxicos que liderou Elías López, que tamén traballa neste proxecto e aporta unha parte do proceso de investigación, e fixemos esta documentación cando, neste caso, nós chegamos á illa, que nos hasta esa data non fóramos hasta ali. Pois estamos no blog de Guidoiro Digital, o fixemos precisamente porque hai moita información que xa non existe. O sea, non temos máis proba da existencia de restos que as fotografías de o que falaba Manuel Gago fai tempo do que se apareceu no último verano, non sei, tiña aí un título moi suxestivo de que hai fotos da xente que pasou por ali pois para facer botellón, que tamén o vimos nas nosas excavacións arqueolóxicas, como a xente pois deixaba ali toda a basura das cervezas e da gaseosa e cosas así, e ten fotos deste tipo de restos que non hai. E, por exemplo, algunha foto vende esa información. E podemos incluso reconstruir a forma deste dolmen número 5 que se está arrasado, porque había unhas poucas fotografías que, bueno, permitiron reconstruir un poquinho como era a forma naquel momento. Entonces, se te animas a compartir con nos a información, pois estupendo. Bueno, parabéns pola presentación. Eu quería agora enfocar o tema sobre un dos achategos máis espectaculares do dolmen, que é o cunco, ¿no? Que parece que in situ. Sobre todo nun lugar así, un lugar moi ritual durante a construcción, durante o uso, e non sei se vos vou incitar a facer un pequeno spoiler, pero ese cunco está xa excavado, pensades facerlle analíticas, análisis de contidos e tal? Sí, está outra vez, non sei se incluso é a maior de todas esas mostras que tomamos, este cacharro, unha das cousas que vimos no momento da súa excavación é que é moi frágil, ou sea, está moi fragmentado, pero non é porque este roto, senón porque a calidade do cacharro pois quizás non é moi boa ou pasou algo lle pasou que está estructuralmente moi roto. Entonces o que fixo a restauradora de tomos foi unha excavación en laboratorio. Fixo ademais unha mostraxe das distintas terras por dentro, por fora, separando o interior superior, o interior inferior, o que estaba pegado ás paredes. Fixo toda unha serie de mostraxes que son prometedoras en canto, por exemplo, a analizar o contido orgánico dese cacharro e identificar que era o que contiña. Pero, bueno, esas mostras están aí á espera de algún carto interesado, proxecto de investigación interesado, que nos a recollemos precisamente con esa intención.
E o que sí que fixo tamén no traballo que están a desenvolver na parte de estudio da cerámica Pilar Prieto, máis as persoas que están traballando con ela, foi antes de escavalo, facer unha tomografía axial computerizada, que estamos aí pendentes de ter un poquinho máis avanzado o traballo de Pilar que está facendo con unha estudiante, entón hai que esperar a que ela acabe o seu UTFM, UTF non sei que, para poder explicar no blog, por exemplo, o que están sacando elas de información deste conxunto de materiais. Pero se veía tamén, que había a forma, por fora parece que como cunha base plana e ten como un poquinho a forma dun ovo. Non, é con unha base bastante cóncava. E ademais se veía, eu personalmente é moi bonito, foi un momento espectacular de emoción para todos nós, pero é un cacharro que chega a estar roto e quizáis estaría tan erosionado que non identificaríamos casi como unha peza espectacular. Pero ten unhas decoracións en forma de zigzags, incisións nos dous sentidos que nos indican que ademais é un tipo de decoración neolítica. E aí están elas traballando neste material que estamos, polo menos, intentando recuperar toda a información e almacenándoa para que se poida traballar no futuro e non sei se tes algunha idea que tamén... No, eu estaba aí a esperar a ver se había algún resto, non sei, algunha cremación aí ou algo, non sei. Visualmente non se identificou nada. O sea, que o que pode ser a nivel químico ou a nivel microscópico están guardados os sedimentos, pero visualmente non se veu, non apreciábamos nada. Bueno, ainda así promete moito. No, precisamente, volvemos un pouco como o tema dos osos, non? Evidentemente, no equipo había unha restauradora, que ademais é arqueóloga, ten as dúas formacións, e había premura de tempo tamén, evidentemente. Entonces, o que se decidiu foi extraelo, previa consolidación, para poder facer ese proceso de consolidación, excavación e recuperación de información, de sedimento, etc., en laboratorio, o sea, con máis tranquilidade. E despois surdiu a posibilidade de facer esa proba, esa tomografía a través do equipo de Pilar Prieto, que se fixo en Lugo. Foi moi espectacular, eu estaba presente porque empezamos a ver cousas, pero claro, eran cousas que ao final non eran tal. Aínda así, como ben dice Patricia, se tomaron ademais como se fora un rexistro arqueolóxico puro e duro. Se recolleu todo o sedimento, tanto interior en fases como exterior, tamén en fases, e se consolidou dentro do posible porque, sobre todo, pola base estaba moi alterado. Iba a comentar algo máis e se me foi, perdón. No, en definitiva, que este proxecto ten cantidad de capítulos que evidentemente non podemos abordar aquí e moitísimos máis que hai e que non van a salir ni siquiera hoxe, porque, porque foi un proxecto en ese aspecto que tuvemos moitísima sorte e fortuna, primeiro de poderlo facer e segundo de poder contar que a xente que está traballando e colaborando, eso é evidente. E gracias por la desmontaxe da duna, Fran. Isto é unha broma privada entre o equipo e el, porque o pobre solamente pudo vir ao principio da intervención e o único que fixo foi palear area directamente. Sí, unha pregunta sobre o cacharro. Pola morfoloxía e tipoloxía, a que época pertence? A neolítica, dixeches? Sí. E a colección de osos, que supostos osos, tamén serían da mesma época? Polo nivel arqueolóxico? Sí, aí temos eso, conciliamos pistas e polo nivel no que está, supoñemos que é neolítico. Nos agora nas datacións que estamos pendentes de recibir a resposta, o que estamos datando é o momento máis inicial, un bo contexto que temos identificado no sitio, que é a gavia onde se implanta a fosa
a lousa de cabeceira, que pola terra que ten dentro, mellor nos dá unha datación do momento inicial da construción do monumento, e outro momento moi interesante é o cuncheiro. Entonces, temos esas dúas datacións para poñer como un límite, non? Por arriba e por abaixo. E pola forma do cacharro, a nos parecenos que sí, pero para iso tamén temos a sorte de contar con os especialistas que saben moito máis de todos estes tipos de materiais, tanto da cerámica como dos líticos, que, bueno, que o que digan eles nos van a axudar moito a ir afinando estas temporalidades, non? Pois se é do neolítico inicial, medio ou final. Non parece, non sei, do neolítico máis antigo, pero, bueno, un cacharro, neste momento, os cuncos son moi habituales nos monumentos megalíticos, así de como isto deste tamaño. Eu imagino todo en movimento e facendo cousas, entón tamén por eso. Unha dúbida que me asaltou coa exposición de Ramón. No momento da ocupación e da construción dos dólmenes, o Areoso era unha península. Aí está, aí temos que conseguir que Mochi teña financiación para poder decir algo máis en firme. Aí está o problema, é o que decía antes. Cos datos que temos hasta ahora, dice, bueno, si esos sedimentos, e ainda nos falta traballar ben ese registro da cista 7 e cotesalo co outro testigo que temos dese Palochania e Intermareal, con ese registro que temos, bueno, podemos aproximar máis ou menos, e coincide con outros datos que pode haber na costa galega, dice, bueno, de que sabemos que fai uns 4.000, 5.000 anos o nivel do mar estaba bastante cerca. Non podemos acotar todavía, é dicir, precisar, é dicir, estaba 2 metros por debaixo, estaba 3, estaba 1,5, eso todavía non podemos. O ideal neste sitio, e no proxecto que teñamos inicialmente, unha das tarefas principales estaba previsto era facer ou ter un core submarino, porque toda esa sedimentación que hai entre Pedregoso e Areoso probablemente poda ser moi indicativa e de aí poderemos sacar posiblemente moi bons datos de como se produzo a transgresión. O que pasa que, bueno, recortaron e co que hai non se podía facer. E agora, dada o que si vimos, e que encima, bueno, ten unha estrutura complexa, non chegaba con 2 cores, porque como por graduación norte hai que facer varios cores. E temos claro tamén que a clave está en parte en como é a configuración que temos no vado entre Areoso e a illa. Facendo alguna simulación coa carta náutica actual, tes que baixar o nivel do mar polo menos 6 metros para conectalo, pero cos datos da carta náutica. Non temos unha batimetría de precisión, ni sabemos a potencia dos sedimentos que hai aí, ni a estructura. Eso era que se plantexaba que había que dar ese paso. E probablemente esa é a clave para poder saber si realmente era unha illa ou unha península, porque, bueno, non sabemos como é ese vado. Sabemos que ten máis profundidade, pero non sabemos realmente como é. Eu, personalmente, cada vez me inclino máis a que foi unha illa bastante antes do que se pensa. É máis fácil comunicar Arousa co continente, ten bastante máis fácil esa comunicación, pero que o consunto de Areoso, que pasa que probablemente teríamos que falar da illa de Guidoiro, porque sería bastante máis ancha, probablemente sí enlazaría todo o consunto desde o Guidoiro Pedregoso, eses baixos onde ahora rompen, hasta Guidoiro Areoso, formaría unha illa bastante máis amplia. Temos unha batimetría un poquito máis definida aí, se puderemos ter unhas cotas realmente que podemos establecerlo, poderíamos facer unha reconstrucción. Pero eu penso, é un pálpito, así, de que foi unha illa e posiblemente no momento de ocupación. Pero unha illa moito máis grande e, evidentemente, posiblemente o paso entre a illa, e vamos a chamarle a illa de Guidoiro, onde estaríamos,
podía ser o máis simple, ou, non sei, en un momento inicial da transgresión, eso fai 6.000 ou 5.000 anos, podo ter un sistema sedimentario aí que me facilite un paso. Se poden formar tómbolos. É dicir, habría que reconstruir moito máis. Non é tan grande, entonces é normal que en un momento inicial podía ter unha formación tipo tómbolo por acumulación de sedimento que me facilitase, ainda que siga tendo unha maior profundidade. Pero como non vayamos ao fondo do mar, bueno, temos aí previsto no momento na lagoa esta que hai na zona intermediaria que hai na parte suroeste da Arousa, Baixa, aí no Carreguero, a intención é tamén sacar un testigo de aí, porque eso tamén pode ser un bo resisto, posiblemente, incluso podía ser un análogo do que había na parte occidental de Areoso. Sacar un registro e logo pedir cartos para datalo e analizalo e todo, pero tamén o temos inicialmente previsto. Eu iba a decir que como desde a arqueoloxía somos teimones e a científicos, pese a que Mochi é o que posiblemente teña razón, el ten as bases científicas, non nos aferramos a determinadas cousas como a aparición na illa de restos de cérvidos, que é moi raro que aparezan en illas, que son máis de terra firme, e que os osos de bóvidos que temos son completos. Entón, é moi raro que se levas algo a unha illa, normalmente partes primeiro. E tamén é moi raro pensar en rebaños de vacas pastando nunha illa e non relacionados co continente. Pero é unha teima arqueolóxica, non sei, creo que Iñaki quería intervir, non sei se querías a decir o mesmo, porque somos moi teimones e seguimos aferrándonos a idea que estaba no continente. Pero tamén vemos no telexornal pois como flotan xabaríns por medio da ría, entonces, bueno, todo temos o bonito da arqueoloxía tamén é que a realidade sempre nos supera, entonces por eso temos que tratar de xuntar o maior número de pistas e logo discutir. Temos aí unha pregunta. Solo decir que na illa de Sálvara hai unhas praias que chama Areal dos Bois porque a xente levaba aí vacas para facer e baixaban nese de agua. Entón non sería un origen. Sí, no Miño tamén. Sí, tamén as leva. Para mí, o principal problema é que non podes coller só eso, ou unha batimetría e ara baixo, subo con modelo digital e subo baixo, porque non é así. En un momento inicial, tengo que contar, dice, bueno, esa acumulación sedimentaria que teño ahora, que ten 4 ou 5 metros, e de feito non sabemos que potencia ten realmente, por exemplo, a que temos entre Pedregoso e Areoso, bueno, eso non estuvo sempre aí. E no momento que eu estou subindo o nivel ou baixando o nivel do mar, teño que facer cambios e pensar a ver que ocurriu aí. Se hubo barras, se hubo lagoas, é dicir, non solamente subir e baixar. A información é máis complexa. Por iso insisto que nese paso, dice, bueno, collo a carta náutica, teño que baixar os 6 metros. Os 6 metros xa me vou a moito, probablemente moito tempo para atrás. Digo, pero o que necesitaría saber, que, bueno, se o baixo 3, ao mellor, e se sei que tipo de configuración sedimentaria teño aí debaixo, e ao mellor me atopo entonces que, bueno, podo ter evidencias de que efectivamente tive un momento con unha dinámica en que pude ter unha acumulación sedimentaria que me facilitaba o paso. É dicir, non ten que quedar en seco necesariamente a estructura. Se pode dar esa dinámica. Pero sin máis datos, no propio illote temos a evidencia de que eso cambiou moito. De pasar de unhas acumulaciones este intermareal, este paleosolo, a un sistema de playaduna e cambiou en un plazo de tempo. E o que é a dinámica dese sistema, aparentemente o gran desarrollo dunar, polo que sabemos ahora, é dicir, esos son os últimos 2000 anos. Antes era bastante máis escaso. Aí, no que é donde está ahora Areoso, que é a parte alta dunha illa máis grande, no seu momento. É o bruto o que era unha illa bastante máis grande. Temos que ir rematando. Sí. Decir, daqui atrás quería dar un recado para os que non sexades escolares da Illa de Arousa, o día 8 de maio,
e a nova sesión dos encontros de patrimonio serán sobre o Parque Arqueolóxico do Val do Terba e estarán investigadores da Universidade do Miño. Aquí, vale? Gracias. Pois moitas gracias a todos por as vosas Sí. preguntas e seguimos noutros contextos ou por aquí agora. Moitas gracias.